Galicia Calidade será a marca do país. A súa posta de largo asistiron destacados deportistas, científicos, empresarios e artistas galegos. O famoso selo que naceu hai 30 anos actualízase agora para proxectar a aposta pola excelencia en todos os ámbitos. Besteiro admite que coñecía desde o mes de outubro o presunto caso de acoso sexual que implica o expresidente da Deputación de Lugo. Di que o soubo a través dunha terceira persoa e que a dirección do PSDG se puxo en contacto con José Tomé, que negou os feitos. 3 días despois de que saltase o escándalo, reuniuse por primeira vez a executiva dos socialistas galegos. Atraco extremadamente violento nunha casa de Carballo. Un grupo de 5 ladróns amordazaron 2 octoxenarios e os seus fillos e conseguiron levar un botín de cartos en efectivo e xoias que podería superar os 80.000 euros. Boas noites. A Xunta relanza a marca Galicia Calidade como selo de país nun acto na Cidade da Cultura con destacados deportistas, empresarios, científicos e artistas galegos. Alfonso Rueda defendeu que esa marca define o noso modo de facer e proxecta a imaxe dun territorio que aposta pola excelencia. Seguindo esta presentación está Gloria Varela. Sí, efectivamente, Alfonso Rueda acaba de dicir aquí que o selo Galicia Calidade xa unha marca de país que identifica a todos os galegos e que busca achegar a comunidade ao resto do mundo. Esta tarde aquí na Cidade da Cultura escoitamos o que significa Galicia Calidade na voz de gandeiros, de mestres, de científicos, de deportistas e outros representantes da sociedade galega. O presidente da Xunta na súa intervención explicou que co relanzamento deste selo Galicia Calidade se busca atraer aquí a comunidade investimentos e visitantes de todo o mundo. O Museo do Gaiás foi o escenario elixido para levantar o pano en forma de enorme saia azul de Galicia Calidade como marca de país. O selo, que naceu hai 30 anos, actualízase para proxectar a aposta pola excelencia en todos os ámbitos, como explicaba o piragüista olímpico Carlos Arévalo. Somos un referente, Galicia es un referente, tanto a nivel mundial y a nivel español, en ámbitos como el deporte, la gastronomía, la ciencia, la cultura, en todo. Y nos posicionamos en el primer nivel. Deportistas, empresarias, gandeiras, artistas, científicas tomaron a palabra como mostra de que Galicia Calidade é tamén o noso capital humano grazas a persoas como Mabel Loza, que dirixe un equipo de investigación de novos fármacos. Galicia está posicionada nos primeiros 5 postos en España en lo que se refiere á calidade do ámbito da biotecnoloxía. Alfonso Rueda suma a todo isto fitos como que Galicia vai ser a primeira comunidade cun centro de protonterapia para loitar contra o cancro ou que acollerá unha das novas fábricas de intelixencia artificial de Europa. O presidente da Xunta asegura que este lema axudará a atraer investimentos e visitantes a Galicia. Unha marca de todos os galegos e de todas as galegas, nada máis e nada menos que para chegar ao mundo. E unha marca, en definitiva, para unha Galicia máis grande, unha Galicia que busca, e isto non é moito decir neste momento, podemos facelo, xa o estamos facendo, unha Galicia que busca a excelencia. O compositor compostelán Nico Casal e Budiño Vega puxeron a banda sonora a esta posta de longo da marca Galicia Calidade. Novidades no caso Tomé. A cúpula dos socialistas galegos coñecía desde o mes de outubro o presunto caso de acoso sexual que implicaba o dirixente socialista. Así o recoñeceu esta tarde o secretario xeral do PSDG, José Ramón Gómez Besteiro, tras a reunión da executiva do partido 3 días despois de que o caso saíse á luz. José Ramón Gómez Besteiro admite que sabía do caso Tomé desde o mes de outubro. Di que foi unha terceira persoa que se puxo en contacto coa dirección do partido e que lles trasladou que unha muller fora acosada por José Tomé. Recoñece que entre outubro e novembro se produciron 4 reunións e que se puxeron en contacto co propio Tomé. La respuesta del partido fue clara: atender a esa persona, escucharla y que animase a la víctima a denunciar. Por supuesto, no paramos ahí. Nos dirigimos al presunto acosador para pedirle explicaciones, negó los hechos. Besteiro di que non tivo constancia de que se presentara unha denuncia ata este martes e sostén que en ningún momento estivo en contacto coa víctima. Coñecemento dunha denuncia de acoso contra José Tomé. Pero eu non sei quen é a víctima. As vítimas sosteñen que a dirección do partido mirou para outro lado. O xornal ABC publica que a número 2 do PSOE, Lara Méndez, quixo convencer unha vítima de acoso para que non denunciara. A través dun comunicado, Méndez negou a información e anuncia unha querela por inxurias. Besteiro admite que ela tamén estivo nas reunións sobre o caso Tomé. A primeira que tuvo comigo, cando eu me acerquei
a esa persoa para que me referira o que considerara oportuno, unha segunda con Lara Méndez e dous encontros que tuvo con Pilar García Porto, que eran as responsables da organización. Luís Ángel Lago Laje será quen presida a xestora do PSDG en Lugo xunto a outras 10 persoas da dirección. Durante esta executiva presentou a súa dimisión Silvia Fraga, a secretaria de Igualdade do PSDG, revelando tensións internas despois dos casos de acoso sexual de José Tomé. Fraga renuncia por desavinzas ca dirección do PSDG. Reprochoulle ao partido que non consultasen con ela o primeiro comunicado lanzado tras trascender as denuncias contra José Tomé por eses presuntos casos de acoso sexual. A máis da xa ex-secretaria de Igualdade, dende o interior do PSDG xurden máis voces críticas ca dirección. O alcalde socialista de Ames, Blas García, considera que se a dirección dos socialistas galegos sabía dos casos de acoso e non os fixo públicos, tal e como a recoñeceu hoxe Besteiro, debería dimitir. Son declaracións que recolleu hoxe o medio digital Galicia Press. Mentres aumenta a presión para que deixe os seus cargos, José Tomé acudiu esta mañá á Deputación de Lugo. Formalizou a súa dimisión, pero antes presidiu a Xunta de Goberno da institución. Vai seguir exercendo como presidente en funcións ata o pleno ordinario do 30 de decembro. Os socialistas reclaman a Tomé que deixe todos os seus cargos. Tamén a alcaldesa da Coruña, para Inés Rey, sería o lóxico ante unha denuncia por acoso sexual. ¿Qué pasa? En la presidencia de la Diputación sí y en el Ayuntamiento no. Pero Tomé está decidido a manter as súas actas e este venres, antes de dimitir, mesmo presidiu a Xunta de Goberno da Deputación. O Partido Socialista sigue amparando e sigue protexendo a imaxe e a figura de José Tomé como presidente provincial. Si se levantou da mesa o alcalde socialista de Castroverde, tamén lle deron plantón os deputados do Bloque. O socio pide que se convoque un pleno extraordinario para apurar a remuda. Lle queremos exixir ao Partido Socialista que deixe este sentido e non alargar este dislate. E que, mentres tanto, Tomé seguirá de presidente en funcións. Os nacionalistas exixen ao PSOE que o presione para que entregue a acta. Será esa organización que teña que resolver un problema que, desde logo, non é un problema que teña nada que ver con nós. Non o ve así o PP. Esta xa de tanta demagoxia por parte do BNG, abandonen o goberno da Deputación de Lugo. Do contrario, din os populares, os nacionalistas serían cómplices nun caso de presunto acoso a mulleres. José Tomé é un dos altos cargos socialistas denunciados na canle interna do partido por acoso sexual. O escándalo comezou con Francisco Salazar, estreito colaborador de Pedro Sánchez no gabinete da presidencia do goberno. As denuncias contra el souberonse no mes de xullo, pero no PSOE non fixeron nada con elas. O segundo en caer foi a man dereita de Salazar, Antonio Hernández, membro tamén dese mesmo gabinete e acusado de encubrir os casos de acoso. O terceiro é Antonio Navarro, alcalde de Torremolinos, denunciado na Fiscalía por unha militante. O martes, ademais, coñeceuse o caso do presidente da Deputación de Lugo, como dicimos, José Tomé. E unha das últimas coñecidas foi a denuncia contra Javier Izquierdo, secretario de Estudos e Programas da Executiva Federal Socialista. Pero o ronsel de casos non termina aquí. O alcalde de Belalcázar, en Córdoba, dimitiu hoxe de todos os seus cargos orgánicos e institucionais tras publicar o diario ABC que acosou a unha subordinada. E esta mesma tarde trascendeu a través de eldiario.es unha nova denuncia contra o número 2 do PSOE en Valencia, Toni González, por acoso laboral e sexual. Unha situación máis que delicada no partido que fai medrar as discrepancias internas. Hoxe, por primeira vez, a dirección socialista tentou dar explicacións. Torró recoñece que lles fallaron as mulleres que denunciaron casos de acoso sexual. Reconocemos abiertamente que se ha fallado en la comunicación con ellas. Nunca debió ser así. Asegura tamén que apoiarán as que decidan acudir á xustiza, pero como partido non levarán os casos á Fiscalía. Pero también hay que respetar a aquellas que no lo quieran hacer, porque también las hay. A secretaria de Organización do PSOE negou que dende o partido se tentaran tapar estes casos de presunto acoso sexual. E dende a organización segue animando a que se denuncie. Que yo invito siempre a todas las mujeres a que den el paso adelante. Es la única manera de poder avanzar en igualdad. Pero tamén dende o propio partido xurden críticas sobre como se reaccionou.
En este partido se actúa, unas veces más rápido y otras veces con menos celeridad de la que nos gustaría. Y el PSOE tiene que dar ejemplo, y cuando eso sucede dentro de nuestras puertas, digamos, hay que reaccionar con contundencia. Hacen falta explicaciones, que hace falta que todo quede bien explicado y encima de la mesa. Reclaman tamén, fixo Elena Valenciano, máis implicación dos compañeiros socialistas, que o seu silencio, lles dixo, non se utilice para ocultar un problema que sacude o PSOE. Con esta sucesión de presuntos casos de acoso en marcha, o Goberno ábreselle unha nova fronte. A UCO busca posibles contratos amañados en 2 ministerios e en Correos. Forma parte da operación en que está detida Leire Díez, a coñecida como fontaneira do PSOE. Me parece muy oportuno que la UCO, que la UDEF o que todos los organismos que se dedican a la investigación alcancen cualquier tipo de organismo, cualquier tipo de expediente. A investigación aberta pola Audiencia Nacional levou a detención de Anchón Alonso, socio do secretario de Organización do PSOE Santos Cerdán, e tamén de Vicente Fernández, expresidente da SEPI. Para os socios de goberno son precisos cambios radicais e falan dunha situación insoportable. El gobierno tiene que ser reformulado de manera radical. O PP pídelle ao presidente do goberno unha comparecencia urxente. El presidente del gobierno debería haber dimitido ya hace mucho tiempo, pero es que cada día que avanza, cada hora que avanza, estamos en una situación de descomposición que tenemos que parar, tenemos que reflexionar y tenemos que abrir un nuevo periodo electoral. Os axentes tamén acudiron á empresa pública Mercasa, que agora está presidida polo galego José Miñones, se ven os feitos que se investigan serían previos ao seu nomeamento. O caso está baixo segredo de sumario. Nin as investigacións por corrupción, nin os presuntos casos de acoso lle afectan electoralmente o PSOE, segundo o último barómetro do CIS. O instituto que preside José Félix Tezanos mantén que o PSOE obtería un 31% dos votos, 8 puntos por riba do PP, que alcanzaría un 22,4%. O Vox tería un 17%, Sumar estaría por baixo do 8% e Podemos obtería un 4%. O CIS outorgalle ao BNG un 0,8% en intención de voto. Máis asuntos. Repsol e a Autoridade Portuaria da Coruña fan oficial o acordo para trasladar a terminal marítima da Enerxética á Punta Langosteira. Vai ser a última fase dunha mudanza que rematará no 2027, en a que se investirán 140 millóns de euros. O traslado dos tráficos de Repsol da darse na interior da Coruña ao porto exterior de Punta Langosteira completarase dentro de 2 anos. Es una decisión estratégica que responde a un triple compromiso de Repsol. En primer lugar, con Galicia, también compromiso con Arteixo y A Coruña, su dinamismo económico y su tejido empresarial y social. Y en tercer lugar, con el impulso al sector industrial. A mudanza completa a Punta Langosteira suporá un gran pulo pro porto exterior. Estaremos al lado del complejo industrial en todo lo que necesitéis, porque además creo que es bueno para todos, es bueno para el puerto, pero es bueno sobre todo para la sociedad coruñesa y gallega. Alfonso Rueda compromete o apoio da Xunta a todas as empresas que cumpran a normativa e queiran instalarse en Galicia. Colaboración entre administraciones, colaboración público-privada y futuro, y empleos, y respeto a todo lo que es necesario respetar, que son muchas cosas, pero mirar hacia adelante. Y nada de negarse a que las cosas se hagan. Nada de decir que estamos muy bien y que se encarguen otros de seguir desarrollándose y creciendo. No, queremos hacerlo aquí, en Galicia. Repsol investirá 140 millóns de euros nesta última fase do traslado. En Ourense, gala anual dos empresarios para recoñecer o traballo dos emprendedores da provincia. Entre os galardoados están a Academia Postal, Transportes Aníbal Blanco ou a firma de cosmética Piel Natura. Neste acto, Alfonso Rueda ofreceulles o apoio da Xunta para afrontar retos como a falta de man de obra. Mano de obra en puestos críticos que ustedes necesitan cubrir en un momento en que en muchos sectores aumenta la demanda, hay más pedidos, hay más actividad y no se pueden atender porque no se cubren esas plazas vacantes. ¿Qué podemos hacer y qué estamos haciendo? Bueno, primero tener una buena depuración de las listas de empleo. En Bruxelas encáranse as últimas horas dunha negociación de pesca especialmente longa e complicada. A decisión sobre as cotas para 2026 non chegará ata esta noite ou mesmo madrugada. E os recortes en Xarda, Lirio e Abadexo seguen no aire. Xunta e sector tentan frealos ata o último minuto. Bruxelas, María Calvo.
A conselleira do Mar, Marta Villaverde, critica que Bruxelas volva a fixarse só nos informes biolóxicos, ignorando o impacto socioeconómico que para Galicia pode ser duns 65 millóns de euros. Villaverde pide prudencia, pero tamén reclama firmeza a España para defender nestas últimas horas de negociacións os intereses da nosa frota. O punto máis crítico é a xarda. A proposta inicial recorta as capturas nun 70% e se non hai acordo cos estados costeiros, a Unión Europea manexa un stock provisional que aínda podería ser máis duro. Segunda xornada de folga no transporte de viaxeiros por estrada na provincia da Coruña. Os sindicatos falan dun seguimento maioritario, Patricia. Sí, a folga volveu deixar hoxe prácticamente paralizadas as estacións de autobuses en cidades como Santiago, A Coruña ou Ferrol. Aquí en Santiago o que si circularon dende primeira hora, ao contrario que a semana pasada, foron os servizos mínimos de liñas, por exemplo, como a dos hospitais. No resto, paro total, din os sindicatos, tanto en transporte urbano como interurbano. A Xunta cifra en 47% o cumplimento dos servizos mínimos no caso do transporte escolar, en un 42% no resto das liñas. Os convocantes falan de seguimento maioritario e de sin incidencias nesta segunda das 4 xornadas de folga que teñen convocadas para reclamar unha negociación dun novo convenio colectivo, ademais de melloras laborais e salariais. Grazas, Patricia. A xuíza da Dina de Valencia cita a declarar como testemuña a Alberto Núñez Feijóo. No auto di que o líder do PP podría explicar os comentarios que o presidente da Generalitat, Carlos Mazón, fixo o 29 de outubro. A xuíza de Catarroja explica que Feijóo manifestou públicamente que Mazón o tiña informado en tempo real da traxedia. Dúas persoas morreron nun accidente de tráfico en Arzúa. Ían nun turismo que bateu de fronte contra un camión. Con este sinistro son xa 5 mortos en 12 días, nun comezo negro do mes de decembro, Demetrio. Sí, un inicio tráxico deste mes de decembro, pero que todo este ano 2025 está a ser especialmente tráxico en cuestión de accidentes de tráfico. Máis de 80 persoas morreron na rede viaria galega en diferentes accidentes de tráfico. As últimas dúas víctimas mortais esta mesma mañá nesta estrada aquí en Arzúa, un home e unha muller de 72 anos de idade, cada un deles que viaxaban no mesmo vehículo por causas que se descoñecen agora mesmo, que se están a investigar, invadiron o carril contrario. Un camión que circulaba en sentido Arzúa non puido facer nada para evitar esa colisión frontal. Faleceron no acto, nada puderon facer os equipos sanitarios desplazados ata este lugar. Aconteceu contra as 11 da mañá neste quilómetro 67 da Nacional 547 ao seu paso polo lugar da Couriscada en Arzúa. O turismo ia en dirección Santiago. Parece ser que o turismo invade o carril contrario, pero de momento ainda estamos en fase de investigación. Un conductor dun autobús pois dixo que o coche que tiña polo carril izquierdo. O camión pois pillouno, está do outro lado, non sei se quiso esquivalos. Os dous ocupantes do coche, un home e unha muller, faleceron. Son de fora de Galicia, dúas persoas de 72 anos. Ata o lugar desprazáronse o 061, os bombeiros de Arzúa e mesmo un helicóptero de urxencias sanitarias que xa non puido facer nada pola parella. Non é o primeiro sinistro que ten por escenario esta curva, a 2 kilómetros do enlace coa autovía Santiago-Lugo, aínda que os veciños non lembran ningún tan grave. Estamos agora en Betanzos, onde un home de 83 anos morreu no incendio da súa casa. Berros de auxilio alertaron esta madrugada aos residentes do número 41 da Rúa Cruz Verde de Betanzos dun incendio que se estaba a producir no terceiro andar do edificio. Ocorreu minutos antes das 6 e foi unha das veciñas quen deu o aviso á policía local e aos bombeiros. A súa chegada, as forzas de seguridade atoparon falecido no interior da vivenda o seu único residente, un home impedido de 83 anos que empregaba unha cadeira de rodas. Unha porta bastante, pechada de seguridade que nos levou bastante tempo a abrirla. Unha vez entramos dentro, atopamos a persoa na cama e xa estaba falecida. Segundo a propietaria do inmoble, o falecido levaba preto de 5 anos sen pagar o alugueiro e vivía en condicións precarias, sen auga nin luz. Empregaba un camping gas para cociñar ou secar a roupa, polo que non se descarta que a bombona que abastecía o aparello iniciase o lume na habitación do octoxenario. Hace muchos años que no me paga. Él no tenía ni luz ni agua. La botella de gas la tenía secando la ropa. Un señor que non se puede mover de la cama. Con todo, a Garda Civil aínda traballa para esclarecer a orixe exacta do lume.
En Carballo investígase un violento atraco nunha vivenda. Os ladróns amordazaron 2 octoxenarios mais os seus fillos e levaron un botín que podería superar os 80.000 euros. Os ladróns aproveitaron o momento en que o octoxenario saía da casa para golpealo na cabeza e acceder á vivenda. O señor estaba cun chorro de sangre na cabeza tremendo, ela toda amordazada e toda sangrada. Unha vez dentro, os delincuentes, un grupo de 5 persoas, amordazaron a familia e revolveron todo na busca de cartos e xoias. Co botín nas mans, que podría superar os 80.000 euros, fuxiron deixando a familia incomunicada. E sentín chefiña. Eu parecime que sentía chorar unha nena, pero non era nena, eran eles os 2 e a familia toda, porque a filla tiña unha pulsera e tiña a marca de tirarlle por ela, porque estaban 2 fillos na casa, pero incluso estaban que lle cortaron a línea de teléfono, incluso estaban que lle quitaron os móviles a todos. O matrimonio foi trasladado ao hospital polos cortes e hematomas. Raiolas Lugo cumpre 25 anos ao servizo das persoas con trastorno do espectro autista e as súas familias. Para conmemorar este cuarto de século, a asociación celebrou un acto no vello cárcere da capital luguesa. Actualmente, o equipo de psicólogos, logopedas e terapeutas ocupacionais de Raiolas atende máis dun cento de familias, o que implica máis de 300 persoas, incluindo proxenitores e máis os rapaces e adultos con autismo. No había ninguna estructura dentro de Lugo y ahora llevamos 25 años. El año pasado abrimos el centro de día, que ya es un gran logro, y lo que nos gustaría hacer para el futuro es tener viviendas tuteladas con apoyos para que sigan creciendo y evolucionando. Hoxe é noite de luar como cada venres, pero se non me informaron mal, teño que darlle paso a Roberto Vilar. Hola Roberto, hola Aitana. Boas noites. Robert, que? Que pasa? Ven aquí, Aitana, ven aquí. Que? Este é un micrófono de galloso. Claro, de quen vai ser? Hai que chamalo. Pero por que? Non sei nin como se encende. Non ten nin pilas. Vai vestirte, que estás así linda. Outra cousa, a roupa miña é a que está no camerino de galloso. Claro. Tú estás segura deso? 100%. A roupa que está no camerino de galloso é a roupa que teño que poñer eu? É a roupa que te puxo o estilismo, é a roupa Seguro? que tens que poñer. Seguro. Vale, vou. Veña, vai vestirte. Mi madriña, pois a ver que se pon este home. Vémonos agora en luar. E marquen esta data no calendario porque o 11 de xullo, ese día Maroon 5, un dos grupos máis destacados do panorama internacional, actuará en Santiago, será no Gozo Festival. Ali poderemos escoitar éxitos como este. Non serán os únicos que subirán ao escenario do Monte do Gozo. Completan o cartel Martin Garrix, Rita Ora, Danny Ocean e a galega Miriam Rodríguez. Volvemos neste punto á Cidade da Cultura, onde acaba de rematar o acto de presentación de Galicia Calidade como marca de país, un acto ao que asistiron destacados deportistas, científicos, empresarios e artistas galegos. Gloria. Sí, efectivamente, Pablo, este pano azul que simula a saia dun traxe tradicional de galega deu o pistoletazo de saída ao relanzamento dese selo Galicia Calidade. O acto que acaba de rematar reuniu aquí na Cidade da Cultura a medio cento de persoas de diferentes ámbitos da sociedade galega. O presidente da Xunta explicou que Galicia Calidade xa un selo que identifica a todos os galegos e que identifica tamén unha comunidade que avanza e aposta pola excelencia. Grazas, Gloria. E para marchar de fin de hoxe visitamos unha das xoias do país, o Mosteiro de Santo Estevo de Ribas de Sil. Unha maravilla en si mesmo que ademais está situado na espectacular Ribeira Sacra. Atribúese a súa fundación ao século VI e chegou ao seu esplendor no XII, convertido no principal mosteiro da rexión. Se hai que destacar algo do seu conxunto e por riba de todo os 3 claustros, pero sería simplificar. Ben merece unha visita. Marchamos, que teñan unha feliz fin de semana.